marginao, represión, sufrimento, falta de liberdades e silencio. Silencio que arrastran aínda hoxe moitos fillos, netos e familiares daqueles que un día defenderon os dereitos de todos e pagaron un alto prezo por elo. Non podíamos deixar este 70 aniversario sin recordar aos 9 que antes nos citou a compañeira Ana María Rodríguez. Un ano despois de que esta magnífica obra de Fernando Casás se santase no mesmo lugar en que foron asesinados aqueles 9 veciños do Miñor, pois un ano despois, no seu 70 aniversario, queremos participar tamén de novo neste acto.